Boa tarde a todos e a todas. Como concelleira de Xuventude, é un placer anunciar que Ribadavia lidera o proxecto Crafting Futures Craft, financiado polo programa Erasmus+. Esta iniciativa ten como obxectivo a recuperación e modernización de oficios tradicionais, combinando tradición e innovación digital, e vai dirixida a mozos de entre 18 e 30 anos que non estén recibindo formación ou estén desempregados. Este proxecto, que se desenvolverá ata 2026, brindará oportunidades reais de aprendizaxe práctica e conexión co noso patrimonio, ao momento que promove unha economía circular e sostible. Ribadavia lidera esta iniciativa en colaboración con Italia e Portugal, a través de dúas poboacións que tamén realizarán actividades locais e intercambios, o que reforzará o carácter internacional e enriquecedor do proxecto. Acompáñanos tamén a Concelleira de Cultura, que apoia activamente este proxecto dende o seu inicio, e voluntarias da OMIS, parte fundamental na organización e difusión das actividades, que hoxe dan comenzo cun obradoiro infantil de construción dun pandeiro vegano, impartido por Troula, unha maestra artesá de Ventosela. Ribadavia continúa apostando pola xuventude, polo emprego e polo noso patrimonio. Grazas. Dou paso a elas que nos van a explicar un pouquinho máis como vai o tema. Vale? Gracias, Regina. Bueno, pois moi boas tardes. Como xa dixo Regina, imos vos contar sobre Crafting Futures Craft, que é unha iniciativa europea que xunta tradición con innovación e xuventude. Que é exactamente? Pois é un proxecto que está financiado por Erasmus+ da Comisión Europea mediante o Instituto de Xuventude de España na acción clave 2 de asociacións a pequena escala no ámbito de xuventude. E trátase do único proxecto deste tipo en Galicia que foi aprobado. O seu obxectivo principal é xerar novas oportunidades formativas e laborais para xoves de entre 18 e 30 anos que se atopen en situación de desemprego, non estén a recibir formación nin cursen ningún tipo de estudio. E faino mediante a recuperación de oficios tradicionais cun enfoque moderno empregando ferramentas digitais. Este proxecto é moi importante xa que na actualidade o mundo artesán está en perigo de desaparecer e ademais pon en valor o patrimonio cultural, xerando tamén integración profesional e social a xoves que se atopen en situación de vulnerabilidade. E vai vos seguir contando un pouco Xaina. Gracias, Natalia. Y como ya hemos visto, esto es un proyecto que va a ser liderado por el Ayuntamiento de Ribadavia, pero no estamos solos. De facto, contamos con el apoyo y la coordinación de otros tipos de socios, que ya ha dicho Regina, que es Formative Footprint, que tiene mucha experiencia sobre la educación no formal. También está Wise Planet de Portugal, que tiene un enfoque más sobre la sostenibilidad. Y también está el estudio GDCA Avvocati Associati de Italia, que tiene una experiencia en el proyecto sociales comunitario. Entonces esto va a ser un proyecto que se desarrolla durante un año, que pero puede también desarrollarse durante 2 años, y van a ser desarrolladas muchísimos tipos de actividades. De facto tenemos talleres, encuentros, ferias, como por ejemplo esta, que es una de las primeras actividades que vamos a hacer. Y claramente podemos contar sobre la presencia de maestros y maestras artesanas que van a transmitir el conocimiento a estos jóvenes que podremos contar como un número de 160 jóvenes con focus sobre mozos que van a estar en zonas más rurales o que tienen menores oportunidades. Entonces, esto es un tipo de proyecto que no se va a desarrollar solamente sobre un aspecto teórico, mas sobre todo de práctica con herramientas digitales, porque es muy importante aprender a hacer oficios tradicionales, pero es también importante saber gestionar las redes sociales o desarrollar proyectos o tipos de
creación de contenidos para tener una buena presencia online, así hacer que podéis ser conocidos también en redes, en sitio web de los proyectos que están haciendo. Y ahora paso la palabra a Sandra para, digamos, los objetivos que tiene este tipo de proyecto. Gracias, Aina. Por último, explicaros un pouco como é o impacto agardado. Mais alá de formar a mocidade, Crafting Futures ten un impacto moi positivo para todo o territorio. Axuda a revitalizar a economía local, fortalecer a cultura e poñer en valor o traballo artesanal como unha vía profesional con futuro. Tamén se promove a economía circular e sostible, favorecendo o uso de materiais naturais e respetuosos co entorno. Ao mesmo tempo, impulsarase a digitalización do sector artesanal, creando materiais formativos, guías prácticas e campañas de sensibilización para visibilizar estes oficios no entorno digital. Para Ribadavia é unha oportunidade única, non só por ser a entidade coordinadora, senón polo impacto directo que terá na nosa mocidade, nas nosas pequenas empresas culturais e todo o entorno rural. A primeira actividade local é esta charla, organizada polo Concello de Ribadavia e, a continuación, celebrarase un obradoiro de construcción dun pandeiro vegano impartido por Troula, artesáns de Ventosela, que se dedican, entre outras cousas, á construcción de instrumentos en madeira. Este proxecto é unha aposta polo futuro da nosa mocidade, pero tamén polas nosas raíces. Xuntas, unindo tradición e innovación, podemos construir oportunidades reais. Gracias por acompañarnos. Gracias. E agora, con Blanca, tendréis o obradoiro de pandeiro vegano para nenos e nenas. Será ya. Un aplauso para Blanca. Encanta de falar, pero non en público. Bueno, xa rápido pasamos á chicha, vale? Moitos nos coñecedes a nos por vernos na festa de historia, pulseiriñas, pedras, estas cousas, pero durante o resto do ano traballamos a madeira. Empezamos fai uns anos con Ceibe Madeira, que facemos teatrillos para nenos, cambixibais, portiñas máxicas para as fadas, pero os que me coñecen saben que a min todo de aporrear e turrar encantan, pandereteiras, tabaleiros e demais. Entón, como teño un home que un manitas sabe facer de todo, pois empezou cos mini caixonciños flamencos e esta é o nacemento de todo. Vale, entón agora o que fago é que cada vez que quero tocar un instrumento, yo pido mo fai. Entón probamos, reprobamos, facemos 1 millón de prototipos ata que sae, e cando xa conseguimos a son que nos gusta, pois facemos unha boa producción. Entón, con isto naceu Troula. Como xa empezaba a ser un pouco caótico todo, pois fixemos xa só unha línea de instrumentos que é Troula. E, bueno, cada ano iremos engadindo máis cousiñas, porque teño aínda moitas inquedanzas. E iso, de momento, pois xa máis tarde pasades e botades unha ollada, pero iso. Entón, como me propuxeron facer un obradoiro para estas cousas, pois fai falta un poquinho de maquinaria, ocurriuseme que os pandeiros vegáns pois é un instrumento moi útil, moi divertido, sobre todo para crianzas, moi guai. Xa farei para grandes en algún momento, que sei que había peticións, pero eso. Non sei, sobre todo, en Troula os materiais que utilizamos son sempre refugallos de fábricas que fan instrumentos, e nós os aproveitamos. Entón, así non contribuímos máis con co uso destas madeiras exóticas que xa van esquilmando todas as forestas. Nos utilizamos sempre os refugallos, é un pouco máis laborioso facelo, pero dá moito máis gusto. Entón, nada, con isto vamos a traballar un pouquiño, non? Veña, va.